A Xunta reivindica o avance da capacitación digital en Galicia. O Conselleiro de Facenda e Administración Pública visitou a Aula CEMIC de Ribeira, onde puxo en valor a formación da cidadanía para afrontar con garantías os retos digitais. O conselleiro de Facenda e Administración Pública Miguel Corgós visitou a Aula CEMIC de Ribeira, onde destacou que a transformación digital debe ir da man da formación para que a cidadanía poida utilizar as novas tecnoloxías con confianza, seguridade e responsabilidade. Temos unha rede de máis de 96 aulas CEMIC espalladas por toda Galicia, porque Galicia avanzou moito digitalmente, cada vez temos máis medios digitais, pero o importante non son só os medios, sino é a formación e saber utilizalos con seguridade, non? Segundo explicou, Galicia continúa mellorando as competencias digitais da poboación. Na actualidade, o 37,6% dos galegos de entre 16 e 74 anos conta con competencias digitais avanzadas. Unha cifra que medrou máis dun 4% no último ano e que sitúa a comunidade por riba da media europea en ámbitos como a comunicación, a información, a resolución de problemas ou a seguridade. A capacitación digital, que aí estamos avanzando moito, máis dun 37% da cidadanía xa ten o máximo nivel de capacitación digital. Estou falando de galegos e galegas entre 16 e 74 anos, o cal indica o alto nivel que estamos acadando na nosa comunidade autónoma, porque vemos que a digitalización é unha ferramenta útil para todos nós, e ter un concello con unha aula CEMIC que funciona ben como este, pois colabora moito a esta finalidade. Durante 2025, a Administración galega emitiu máis de 42.400 certificados de capacitación digital, destacando iniciativas como o curso Financias para Todos, que se desenvolve na Aula CEMIC de Ribeira. Unha formación centrada na educación financeira e na prevención dos riscos digitais. Para nós é unha honra porque aquí temos moitos alumnos e alumnas, hoxe o podemos ver con este especial curso de finanzas, que ademais pois ven sendo realizado da man, como digo, da Consellería de Facenda, da Xunta de Galicia, tamén do Banco de España, e creo que é unha oportunidade pois estupenda para que todos os alumnos e alumnas adquiran eses coñecementos básicos para poder enfrentarse ás finanzas, o que é a banca electrónica, algo que creo que hoxe en día non estamos alleos ningún, non? As novas tecnoloxías pois forman parte do día a día da nosa vida e necesitamos adaptarnos a estas novas ferramentas. Dende a Xunta aseguran que unha cidadanía máis preparada digitalmente é tamén unha cidadanía máis libre, máis segura e mellor preparada para afrontar os desafíos do futuro.